Seguimos en Galicia 2012, hoxe analizando os resultados das eleccións de onte da man de Xesús Veiga, de Xosé Antón López, de María Bastida e de Marcelino Agís. Antes de marchar a publicidade, quedámonos falando de Alternativa Galega de Esquerda, a coalición encabezada por Xosé Manuel Beiras, que obtivo uns resultados espectaculares, tendo en conta o pouco tempo que tivo para organizar a súa candidatura. En Santiago e na Coruña, a segunda formación máis votada, en Ferrol a terceira, pero só cun voto de diferenza con respecto ao Partido dos Socialistas. En Vigo 28.000 votos. Dicía hoxe Beiras que a Alternativa foi capaz de conectar con toda esa xente que hai un mes ou hai 2 meses pensaba absterse. Sabedes que temos moito que comentar en pouco tempo, pero pido vos unha reflexión sobre tamén o que apuntaba Xosé Antón, cales terían sido os resultados sen Beiras e como se vai articular agora o seu papel no Parlamento. A ver, quen empeza? Bueno, eu creo que sin Beiras tería sido un resultado diferente, non sei canto de diferente, pero desde logo tendo a pensar que non serían esas cifras as que so terían. Por qué? Pois porque nesa opción hai unha amalgama de diversos componentes. Hai un que leva tempo en Galicia, pero que ocupou até o momento posicións minoritarias, extraparlamentarias, que é Esquerda Unida, e logo hai outros sectores, o que Anova, o que encabeza Xosé Manuel Beiras, donde a súa vez conviven outros elementos preexistentes, outras organizacións políticas preexistentes. Eu, na miña opinión, creo que ese resultado, cuya composición exacta saberémoslo dentro dun tempo, cando coñezamos as transferencias de votos que ten habido, de onde veñen eses votos, se realmente veñen de xente que xa se estivera ou de xente do PSOE ou do BNG, que o mellor pensaba absterse, nunca o saberemos, pero habría que coñecer de onde veñen os votos. E eu creo que o éxito deste momento está conectado co feito de que hai unha situación social especial, derivada da crise económica, que tantas veces temos comentado, e a figura de Beiras conectou con determinados sectores, conectou no sentido de ofrecerlle a eses sectores unha especie de altavoz no Parlamento, porque non creo que votaran esa opción pensando que iba a gobernar, sino que iba a practicar unha oposición, e unha oposición moi frontal contra Núñez Feijóo e o Partido Popular, pero eu creo que de cara ao futuro esa opción política non ten polo momento un proxecto político definido, medianamente sólido polo paso do tempo, e que, polo tanto, o seu futuro vai depender moito da capacidade que teñan tanto o Partido Socialista como o BNG para, rectificando os seus comportamentos actuais, digamos, cambiando, sexan quen de volver a sintonizar con sectores que hoxe depositaron o seu voto. Por lo tanto, futuro incerto, de logo moi dependente tamén da propia trayectoria biográfica futura de Xosé Manuel Beiras, e tamén, e sobre todo, das líneas de acción que nos vindeiros meses sexan capaces de pôr en marcha o BNG e o Partido Socialista. Por aquí. Bueno, eu fago unha valoración que coincide coa de Suso no sentido en que hai unha incógnita que vai ser difícil de resolver e despexar, porque non sei se se chegará a saber canto aportou Esquerda Unida, que era unha forza que se decía ia en aumento, e canto aportou a Nova, ou concretamente o perfil de Beiras. O que é indiscutible é que antes falábamos do discurso político, das mensaxes que había que transmitir e que hai que transmitir ao electorado. Bueno, pois eu creo que Beiras acertou cunha mensaxe fresca e cunha mensaxe nova, e é realmente curioso decir isto, porque era o maior dos candidatos, é o candidato con máis idade. Sin embargo, polo seu estilo, polo xeito de manexarse nas redes sociais, que se di, é verdad, tivo unha campaña moi activa nas redes. E por outra parte, eu creo que polarizou a campaña dunha forma premeditada para captar o voto descontento, pois colleitando ou, se queredes, pescando en distintos caladeiros de voto. Agora ben, o desafío é saber como vai articular no Parlamento esa proposta, se vai a manter unido as dúas forzas, a Nova e Esquerda Unida,
todo eso ten un tempo para ver si calla, si funciona, si é unha forza que atrae e é unha forza unida ou máis ben unha forza que de novo ten problemas internos, porque ao final un discurso electoral moi ben construído, se non ten detrás algo que o avale, tampouco funciona. Funciona para unhas eleccións, pero como alguén decía, e non recordo quen, nos medios de comunicación, creo que era precisamente o líder do BNG, a campaña electoral son os 4 anos desde que se rematan unhas eleccións hasta que se convocan as próximas. Nesos 4 anos está por ver o que faga Xosé Manuel Beiras con esa alternativa galega de esquerdas. María e Xosé Antón? A ver, eu penso que os electores, unha vez que non toparon unha alternativa de goberno, non? Que, repito, tería que ser unha confluencia do partido do PSDG co BNG, e apareceu en escena un novo partido que sí tiña esos componentes, pois, de esquerda nacional, non? Si se quere, como é o caso de Esquerda Unida, e de nacionalismo, non? Que é o caso de Anova, dos irmandiños, non? Os outros partidos, bueno, hai de todo e son, baixo o meu punto de vista, teñen un carácter moi pequeno. Pois, claro, buscaron votar, facer ruido, e para facer ruido non buscaron votar goberno, non? Facer ruido, pois, o mellor era a Alternativa Galega de Esquerdas, incluída a Performa, é dicir, Beiras é un xenio individual, é dicir, el demostrou que individualmente é un xenio. Agora ten unha oportunidade, non sei se terá tempo, pero ten unha oportunidade de demostrar se realmente tamén é un xenio colectivamente, non? E, por exemplo, a Performa, non? É super atractiva, que foi portada en toda España, non? Do exército zapatista, co zapato e todo eso. Claro, eso ten un contido de marketing e un contido político de primeira liña, é dicir, o sea, é para buscar o que queres buscar, non? E topouno, e topouno. Mira, un detalle insignificante, o propio xeito de vestir, que é un estilo que expresa novidade, algo distinto frente aos demais candidatos. Diferente aos 76 anos que ten. Diferente. Por exemplo. Claro, entonces, isto é o que, baixo o meu punto de vista, é o gran éxito deste partido, non? Bueno, deste fronte, porque el volve a chamarlle un novo fronte, non? Entonces, ahora terase que artellar, e esa é a dificultad de como se conxuga, como se estructura un partido comunista, non? Que, bueno, que a veces, cando falaba da República Galega, claro, os comunistas de toda a vida, pois, non sei como, o da República ben, non? Pero Galega, pois, este tipo de cousas, non? Pois, si son capaces de ser o suficientemente pragmáticos, non? E buscar os mínimos, e, bueno, é un proceso que o tempo dirá como acaba, non? E que desde fora, non? Para a xente que lle guste ou que nos gusta a política é atractivo, non? Interesante, non? A ver, María. Atractivo e interesante é certamente preocupante, na miña opinión, non? Vamos a ver, o digo porque que incurra con tal forza unha coalición que ten un mes e medio de existencia, do que non coñecemos nin programa nin proxecto, nestes momentos, para min é moi preocupante. Moi preocupante. Nestes momentos, pero, bueno, sí, onde hai un problema, por eso decía, falaba eu dunha victoria electoral, a victoria social, eso estoy completamente de acordo, pero penso que non é para tomar de chiste, nin sequera como admiración, non? Eu cando digo que é atractivo non digo atractivo para o estudio, para ver o fenómeno en sí. Aquí preguntabais, cal é o papel de Beiras? Eu non vou ser a que diga nada malo do señor Beiras, porque é unha persoa que merece todos os meus respetos, como docente, que non exerceu moito, pero, bueno, foi, dende logo, como intelectual, non? Penso que ten un discurso de moito nivel, moi formado, moi consensuado. Penso que é unha figura rozando eso dos políticos que tanto votamos de menos a veces, non? De alto nivel. Agora ben, penso tamén que hai que ter un pouco de memoria. A memoria, como lle comentaba o profesor Veiga antes,
é moi traicionera, non? No sentido de que co tempo lembramos só as cousas boas e olvidamos as malas. Neste caso, a ver, esa oportunidade que ti pedías para Beiras xa a tuvo. Ele estuvo moito tempo en política. Non, que dicías, non tenga, non que pedías, non que dicías, ten agora a oportunidade. Esa oportunidade xa a tuvo. Entón, dicías, cal é o recorrido tal da... Pois, home, pensando que unha persoa que non foi capaz de manter unido ni sequera o seu fillo, que foi o BNG, non sei ata que punto vai ser capaz desta entelequia coñecida como coalición técnica, non? Que non miramos ata o de agora, canto tempo vai estar así unida. Non teño moi claro, decía antes Suso, me parece que é unha amalgama, é verdade, eu non teño moi claro quen utilizou a quen. Esquerda Unida estivo aí, estivo moi a punto de obter representación moi minoritaria, eso sí, no Parlamento de Galicia en anteriores ocasións, pero, dende logo, esta plataforma imposible, non? Nunca soñaran con algo así. Son formacións ideolóxicamente diferentes. É dicir, non podemos esquecer eso, non? Entón, cal é o recorrido? Pois supoño que hasta que os intereses se enfronten. Eu non sei ata que punto empezarán a pelexar por quen fala no Parlamento, quen leva voz cantante, quen sae nos medios de comunicación. Tamén é certo que dicíais, non? Que será destos en Beiras? Non olvidemos que Beiras ten un segundo de abordo moi ben colocado. Non minoremos o impacto, sobre todo porque é unha persoa moi xoven e que arrastra moitos votos da xuventude, non? En relación co discurso e a frescura, ademais, a mí esa é a parte que máis me preocupa. É dicir, que realmente unha persoa que fai un discurso do máis agresivo, con insultos de moi alto nivel, moi graves, na miña opinión, aos de enfronte, que teña ese respaldo, a mí polo menos me preocupa. É unha persoa curiosa, é unha persoa, pois iso, fresca nese sentido, na forma de vestir, é un político atípico, se o queredes ver así, pero a mí me resulta certamente preocupante eso, que teña tanto refrendo cando o que sae por esa boca pois son exabruptos, porque foi un tras outro e contra todos. Que son cousas que a sociedade di, claro, que fixo esta persoa? Recoller o que di a sociedade e darlle voz, non? A mí me resulta preocupante. E logo non podo pasar por alto tampouco, creo que hai dous detalles que tamén, por lo menos a mí, chamou a atención. Foi a única persoa que onte non chamou para felicitar o presidente Feijóo, que creo que é algo que por simple educación e hixiene democrática hai que facer. E por outra parte, hoxe escoitei unhas declaracións que alguén, non era el, pero alguén da formación xa dicía que non ian dar ningún minuto de cortesía, xa con estas trazas, a min non espero nada bo. A ver, Suso, Marcelino, que os dous queres... Dous apuntamentos. Inda que daría para outro debate, eu creo que o que pasou onte coa formación que encabeza o señor Beiras, sendo chamativo, e tú decías, Susana, ao principio, que o nunca visto en parte, bueno, eu diría que salvando todas as distancias, hai uns poucos meses vimos un fenómeno con outros protagonistas noutros contextos parecido polo señor Álvarez Cascos en Asturias, un outsider, unha persona que estivera nun dos partidos importantes, aquí tamén o señor Beiras estivera, non pretendo establecer comparacións, pero, digamos, de pronto, alterou o mapa político asturiano até o punto de que durante uns meses foi o presidente do Principado por ser a forza máis votada. Eso durou 6, 7, 8 meses, tivo que convocar unhas eleccións e hoxe está, digamos, periclitado prácticamente. O sea, que o fenómeno que eu creo que está conectado, digamos, ca atmosfera social que vivimos, unha atmosfera na que efectivamente hai unha crise dos partidos políticos en xeral, hai un estado de ánimo moi crítico con eles, entón hai unha tentación lóxica en un sector da poboación de apoiar a persoas que, bueno, ainda que ao mellor estuveron noutro partido, ahora van máis ben por libre, teñen unha personalidade moi forte elas mismas, o de menos é con que organización van, o máis importante é o que din, e canto máis descalificador sexa, eso tamén ten un premio. Que eso é o que a mí me preocupa. E segunda cuestión, ahora que citaste tú a memoria e citas isto de Xosé Manuel Beiras, eu lembro, e además estuve 12 anos no Parlamento con ele estuvo máis tempo, eu lembro que durante moitos anos Xosé Manuel Beiras non quería saludar a Manuel Fraga e acabou dando a man e tendo conversas con el durante varios meses ata que chegou o Prestige. É dicir que
si ten tempo, o mellor acaba tamén saudando o señor Feijóo dentro dunhos meses e falando con el. Digo isto porque eu teño visto cousas nesta vida e se as vi nun momento determinado, pois, e o do minuto, de non dar un minuto, por certo, eso mismo dixo o señor Pachi Vázquez despois do 2009, non lle imos dar ningún minuto, nin os 100 días, nin un minuto ao presidente Feijóo. Claro, esa estrategia opositora, bueno, habría que facer o balance de si... Sí, correcto. Por decir que non lle vas a dar un minuto, vas a ter éxito. Bueno, depende. Solamente dúas cousas. A ver, rapidamente, que teño Marcelino, moi breve. Dúas cousas. A diferencia entre outros fenómenos similares esta en concreto é que eses outros fenómenos similares nunca dixeron o Benega son eu. Eso é a primeira. Co cal a mí, isto un pouco me remite a figura de Saturno devorando os seus fillos, non? Un pouco que penso cando beso, señor, e sobre todo cando beso o que lle fixo o Benega. E por outra parte, en relación tamén coa memoria, unha persoa que ao longo da súa trayectoria en política que recordado fundamental e basicamente por axitar un zapato no escano do Parlamento Galego, pois home, tampouco... A ver, a mí remíteme máis ao tema do marketing, ao tema do divismo, porque eu penso que o señor Beiras é un divo da política e probablemente tamén personalmente, digo, pois bueno, pois eso, que polos seus feitos os recordaréis. A ver, Marcelino. Mira, o Foro Galicia Milenio está celebrando ao longo de todo este ano un ciclo que se chama os 30 anos de autonomía e por aí pasaron pois distintos políticos, desde o primeiro presidente Xerardo Fernández Albor, o presidente Feijóo, moitas figuras históricas e actuais da política galega. E no mes de maio tivemos tamén a Xosé Manuel Beiras. E eu podo asegurar que o público que estaba, era nun contexto académico, na Facultade de Filosofía, o público que estaba quedou encantado coa súa conferencia e quedou encantado co coloquio. Non, é que é unha persoa que ten un discurso que te digo, dos demais conto isto, María, porque hai varios rexistros en Xosé Manuel Beiras. Está o profesor, que transmite moi ben, e logo está o político, que está facendo unha campaña electoral a contratempo, porque hai semanas que acaba de montar unha coalición. A que ten que recurrir? Bueno, ten que chamar a atención necesariamente. E como a chama? Bueno, pois... Aparte unha campaña sen medios tamén, non? Desafortunadamente chamou a atención, pois, captando ese voto, como eu dicía antes, do cabreado... Non, reventados directamente. Pero bueno, tamén se dirixiu os indignados, as persoas descontentas e con formas que todos criticamos, por suposto, pero en todo caso, pensa, por exemplo, noutra figura que non era política, pero que si era unha figura literaria de primeira liña, como era Camilo José Cela. O Camilo José Cela das entrevistas televisivas e o Camilo José Cela, escritor e persoa na intimidade. Son rexistros calculados para captar a benevolencia dun determinado tipo de público. Eso é Xosé Manuel Beiras. E o sabe facer. O señor Beiras manexa distintos rexistros, efectivamente, aí concordo completamente, porque está eso, o docente, está o político que ten que captar, que en marketing político pois é moi bo, está o intelectual. Non olvidemos, non esquezamos que aquí hai un manifesto firmado por un montón de intelectuales, porque claro, a dimensión do intelecto e a formación do señor Beiras é digna de recoñecer, non? O do melómenos xa non o dicimos que tamén, pero vamos. A ver, eu penso que María falaba de sarbutos nas campañas electorales, non? E, sinceramente, si é certo que o mellor el pudo cometer, pois, unha frase, aparte de todo o que di, que, bueno, que é asumible e en campaña, non é unha frase que o mellor se lle foi un pouco de... Pero claro, é que nesta campaña electoral todos os boletos los comprou un tal Castelao Bragaña. Bueno, se compró... Eso ya es, de verdad, el rizo más rizoso que he visto yo del marketing... Comprouse todos os boletos da lotería. Por Dios. En exabrupto, entonces... A ver, es que eso son ganas, de verdad, de sacar de donde no hay. No, lo que acabas de decir, es que es algo completamente... Pero ¿cómo se te ocurre semejante? ¿Tú me tomas por idiota o me estás intentando insultar? Pero ¿cómo se te ocurre hacerme semejante pregunta? Es que eso de verdad,
muy pocas veces digo no te consiento, no se lo digo jamás a nadie, pero de verdad tengo que decir que no te consiento que me preguntes eso, me lo tomo como un insulto personal. Ahora bien, creo que ese tema no tiene absolutamente nada que ver, y hay exabruptos y exabruptos, y cosas que dijo este señor son muy graves, y que este señor estaba en campaña, y estamos hablando de liderazgos, y estamos hablando de personas que encabezan una lista electoral, no de personas que están, sabe Dios dónde, representación de qué, y completamente ajenos a la campaña gallega. Son temas completamente distintos. A ver, queda dito, a ver, Xosé Antón. Son temas totalmente distintos, pero estamos falando de sabrutos, non? É dicir, de sabrutos que se fan en campaña. Como o que me acabas de soltar tú nesta mesa. Non, eu non che soltei eso, e, bueno, e de verdad que non é a miña intención molestarte, eu simplemente facía... Pois lo has hecho e mucho. Bueno, pois logo arreglan, ao final da tertulia. Eu o que estaba poñendo o que as cousas que a veces se dicen pois en campaña electoral ou en determinadas circunstancias e que non se deben dicir. Eso non foi en campaña, non ten nada que ver con que eu estaba a falar da campaña, estaba a falar dos insultos directos e das agresións a unha persoa co que te enfrontas directamente, como se o di Pachi Vázquez ou como se Feijóo o di de Pachi Vázquez. Quedou claro, non sei porque te das por aludida por algo que non ten nada que ver contigo. Estamos falando de sabrutos. Ese tipo de cosas, dándolles difusión, facemos bastante máis dano que a persoa que o dixo. Pois eu penso que non, eu penso que lle facemos moitísimo dano non dándolle difusión, precisamente. Sabes a diferencia entre o que faz ti? Que non me quero quedar con este asunto, Eu doulle difusión e doulle importancia, e ti utilizas políticamente, e eso non é de recibo, porque ni siquiera credes en lo que estades defendendo. Vamos a ver. A ver, Xosé Antón. Pero con brevidade todos, por favor, non nos quedemos neste asunto. Déxame contestar. A ver, eu non estou utilizando políticamente absolutamente nada, vale? Non, porque eu non estou aquí en condición de político, vale? Entonces non estou utilizando políticamente nada. Estou falando dos exabruptos que se dicen. E se ti, pois, te sintes ofendida, pois será problema teu. Bueno, estos televidentes non lles interesa nada, aseguro volo os dous. Solamente un matiz. Deixámolo aí. E volo pido, por favor, que logo o faledes, o remate da tertulia. Solamente un matiz. Eu non me sentí aludida. A min o que me molesta personalmente é que me digas que penso de eso. Bueno, pois logo rematan de falar ese asunto, que son tan ben levados que non creo que sacan de aquí enfadados. A ver, Suso e Marcelino. Isto viña a fío de... Eu creo que o problema de Xosé Manuel Beiras, o balance que se vaya a facer del... Eu son dos que creo que debe ir máis en xeral. É dicir, eu creo que Xosé Manuel Beiras, a miña interpretación é que nesta experiencia política que está vivindo dende hai poucos meses, eu creo que hai un componente moi importante conectado coa súa propia biografía política. É dicir, de alguma maneira, atrévome a facer esta afirmación. Creo que Xosé Manuel Beiras, ademais de colaborar nun proxecto político relativamente indefinido, está actuando para, digamos, para a historia da súa actuación na política. Eu creo que Xosé Manuel Beiras tivo unha presencia moi relevante na política galega durante moitos anos, ao frente do BNG. Creo que a partir do momento procese digamos, un divorcio, que sería moi longo abordar aquí, un divorcio entre o BNG e Xosé Manuel Beiras, e, bueno, a partir dese momento, pois, Xosé Manuel Beiras, creo eu, e tamén o BNG, desde outro sentido, padecen, pois, uns efectos negativos dese divorcio, e eu creo que o que ten ocurrido antielectoralmente seguramente é unha gran satisfacción personal para Beiras, porque regresar ao Parlamento, a pesar de que, como él decía, dirixíndose a un interlocutor indeterminado, creían que eu estaba morto e aquí estou, de novo. Quen creía que estaba morto? Pois non se sabe moi ben quen, podía ser tanto o adversario principal que le decía o Partido Popular, como a dirección do BNG. Mais me parece que ia por aí, non? Claro, por eso digo, en ese sentido... Falábamos do concepto individual de Beiras e o concepto colectivo. Por eso digo que en ese sentido a mí me parece que esa dimensión ten moita importancia a hora de explicar as opcións que tomou Beiras a partir dun momento determinado e singularmente nesta operación, porque ese matrimonio é un matrimonio de conveniencia, ya que falei de divorcio, hai un matrimonio de conveniencia entre el e o que representa el e o seu pensamento congruente no eido nacionalista con unha organización política como Esquerda Unida que se sitúa en parámetros moi diferentes do que el está. Entón, ese é un matrimonio claro de intereses
E iso, digamos, en outras épocas, por exemplo, podría ser calificado polo propio Beiras como unha actuación incoherente, inapropiada para alguén que pretenda establecer unha integridade nos principios políticos. E ele o acaba de protagonizar. Estamos rematando a tertulia, pidemos a todos opinións moi breves. Si, eu quería moi brevemente indicar dúas ideas. A primeira é que creo recordar que cando chegou Fraga a Galicia como presidente da Xunta, lembramos todos unha frase de Xosé Manuel Beiras, precisamente, que afirmou que había que queimalo. É dicir, unha estridencia... Non foi exactamente así, ou hai que queimalo... Cando chegou no ano 89, el o lembraba onte, el dixo que ele estaba disposto a contribuir co Partido Socialista da época a que efectivamente houbera unha erosión política, e non se chegou a utilizar a palabra queimar a Fraga en 6 meses. Sí. Esa é a cuestión. Que, por certo, xa que cando chegou Fraga a Galicia, lembrate de que houbera unha famosa foto de Fraga con Camilo Nogueira, que fora obxecto de forte crítica por parte do BNG da época e concretamente de Beiras. Porque, digamos, a pose era dunha oposición frontal e encarnou na Beiras naquel momento. Ti lembraches, Suso, moi ben, como acabou o idilio. Acabou en idilio, en conversas, en cafés, nunha intimidade que o Bloque tampouco entendeu. É dicir que aquí hai moito de pose política. Pero, en todo caso, ese discurso que xa veremos como se materializa nos meses e nos anos que ten por diante a legislatura, ten un teito de momento que son os 9 escanos. Non hai que esquecer que esa alternativa galega de esquerdas ten 9 escanos e o Partido Popular de Galicia ten 41 escanos, é dicir, que hai discursos en política que chegan ata onde chegan e non van máis alá. Por lo tanto, pode funcionar electoralmente, pero se de verdad quere chegar a un espacio amplísimo do electorado e ser unha opción, unha alternativa de goberno, pois a actitude é outra. A actitude de chamar ao presidente Feijóo para felicitalo, reunirse con el, é outra, porque a masa porcentual do electorado que pode dar a unha opción política que poida gobernar en Galicia é un lugar de moderación que non está nesa estridencia ni nese extremismo co que irrumpiu no Parlamento Xosé Manuel Beiras. Por eso mesmo eu, e quero retomar algo, é dicir, por eso eu falaba do que é un exabrupto e o que é unha pose política. E pito-te disculpas se tú sentites, eu non estaba falando desas cousas, estaba falando de que non son exabruptos, son poses políticas que adopta, e por eso falaba da performance esa que fai e ese tipo de comentarios, precisamente porque eu estou convencido de que non quere ser un partido de goberno, ou polo menos a intención que ten non é de ser nestas eleccións un partido de goberno. Entonces utiliza esas verbas a veces incendiarias, non políticas, precisamente para conseguir eso, non? E a diferencia que eu intentaba, e seguramente que moi mal, diferenciar entre exabrupto e verbas políticas a veces incendiarias, non? E por eso te digo, María, que bueno, que iba por esa línea, non volvan sobre este asunto. Para matizalo, sabes? Eu penso que no xogo político democrático, concretamente, penso que hai cousas que sobran. Por original que ti queras ser, fresco, demais, cando o teu discurso, que ti pensa, que ofreceu a nova Esquerda Unida? Primeiro, onde estivo a candidata de Esquerda Unida en toda a campaña? Primeiro. Pois detrás de Beiras. Claro, detrás de Beiras. Entón, que sabemos de Beiras? Que sabemos do proxecto? Pois sabemos que sí, o que pensa. Sabemos o que pensa de Feijóo, sabemos algo do que pensa do BNG e do PSOE, pero é o único que sabemos, e que pensa daquel xeito. Entón, para min que alguén con ese único discurso e porque é atípico, utópico, original. Tamén é certo que non lle fomos aos mítings, tamén é certo, pero vamos, que había moita xente nova, moita xente nova. É que eso precisamente, da memoria antes o dicía, porque eu falaba con unha compañeira e dicía, claro, é que moitos dos rapaces que votaron agora mesmo a Beiras, cando Beiras marchou da política activa de primeira liña, tiñan 13, 14, 15 anos. Entón, claro que enganchan por aí, porque algo lles gustou. Por suposto,
mí tamén me gusta moito. Oxe, como persoa, gústame moito, teño que recoñecelo, non? Entón, bueno, non me extraña que teña ese man. Si teño unha dúbida, que quedouseme antes cando falei do recorrido da coalición, dende logo non lle vexo moito recorrido. Estaba máis ben a falar do recorrido de Anova. E dixen aquí, non esquezades que hai un segundo de abordo que está moi ben posicionado, ademais, efectivamente, o que non sei, vistos os precedentes, visto o personalismo, visto o divismo do señor Beiras, entre comiñas, que non o quero utilizar despectivamente, senón como descriptor nada máis, se eso tamén chegará a bon porto. É dicir, se vai consentir que Martiño siga a subir puntos como está subindo. En política eu non quero facer, pero isto é unha brincadeira, se me permite, as sucesións, testar en política, eu designote a ti como meu sucesor, en fin, temos algúns exemplos aquí, por certo, históricamente, aquel famoso, o que se dixo do señor Fraga co señor Cuíña, pois acabou como Rosario da Aurora. O seña que os procesos de testamento en política non están escritos ante ningún notario. Os congresos a polaca tampouco funcionan moi ben, pero bueno. E a búlgara menos. É verdad, ostras, que confundime de país. Non, é a búlgara. Eu xa sabía que era a búlgara, pero vamos. Bueno, en que estaría pensando? En Polonia mellor tamén funcionaba así en tempos, pero... Bueno, pues está ben rematar ca brincadeira, como dicía Suso. Bueno, alégrome de ver que Xosé Antón e María quedan xa reconciliados, non quixera que marcharan de aquí sen facer as paces. Pose política. Bueno, moitísimas grazas aos catro, a Marcelino, a Suso, a Xosé Antón e a María, grazas por estar hoxe connosco. Non nos chegou o tempo a nada, porque nos quedaron moitas cousas que analizar, pero será xa noutro programa. Mañá seguimos, por suposto, analizando os resultados das urnas. Será en Galicia 2012, mesmo sitio, mesma hora.